Boa tarde. Moitas gracias, Sancho, por as túas palabras. E, bueno, sin moito preámbulo, querría dar as gracias tamén a a Semana de Filosofía, por este convite, e pues, decir que sendo eu quen son, pois neste momento non podo senón lembrar a dúas persoas, dúas persoas moi queridas para min e que eh, teñen e tiveron unha enorme vinculación coa aula. Así é que o meu relatório, que como sabedes titulase un poema, pénsase con versos finais, eh vai eh e o convoca, vai na lembranza e convoca a presenza de Fernando Pérez e de Belén Feliu. Entón, pois... Grazas. Eh, antes de, de meterme nunha pequena introdución eh, e despois meterme xa na faena en sí, Quería decir que para min é importante distinguir entre a palabra poesía e a palabra poema. E por eso eu, hoxe vou falar de poema, non de poesía. A poesía, tal e como eu a entendo, pois é, se concebimos a vida como unha vieira, non? E vemos os sucos da vieira, pois a vida pode ter infinidade, múltiples camiños, e un deses camiños, e transversal a todos os camiños, sería a poesía a poesía está presente en todas as técnicas, en todas as artes e prácticamente en todo o que nos constitúe. O poema, pola contra, é algo moito máis humilde, moito máis reducido. O poema é un constructo fundamentalmente occidental e fundamentalmente literario. Entón, eu non vou a falar de poesía, case nunca, en, prácticamente en ningún momento, do que vou falar é desa, desa artefacto lingüístico que é o poema. Eh? Vou me referir, polo tanto, non a poesía, senón fundamentalmente á o poema. E vou tratar de alguna maneira de achegarme ao pensamento, a que tipo de pensamento fai que un poema avance e en que se parece e en que se diferencia ese tipo de pensamento do pensamento filosófico. Entón, pois, comenzo xa en sí si, pois, esta pequena introdución. Non? Así, se nos preguntamos, non? preguntamos podemos facer unha enquisa, e preguntar se si un texto de Heráclito eh, pensa, considero que a dúbida non existiría, non? Penso que maioritariamente se contestaría que precisamente o pensamento é iso, aquilo que logramos comprender cando lemos a Hegel, por moi difícil que non resulte seguir os razonamentos. Se facemos a pregunta de un poema como Adeus ríos, adiós fontes, adeus regatos pequenos, pensa, se cadra a dúbida, comeza a pairar sobre, sobre a resposta, e se cadra a unanimidade, non é posible, porque haberá persoas que consideren que non hai pensamento nese poema, que o que hai nese poema son emocións, sentimentos e, en todo caso, eh, nocións eh, que teñen que ver ou que son relativas ao que se considera como o mundo sensible. Non? Entón, e para todo o relatorio, eu vou partir de dúas premisas. Non? Unha, a escritura da filosofía e a escritura do poema son acontecementos lingüísticos. E dúas, todo poema é un acto lingüístico que require para si pensar, ou o que ven sendo o mesmo. É imposible escribir un poema que renuncie ao pensamento. Tamén con respecto á escritura ou á oralidade do poema, eu refiro-me indistintamente ás dúas cousas. Eu podo concebir un poema oral que non teña notación escrita e un poema escrito. Non teño problema con eso. Pero tanto para, oral, para un poema oral que non ten notación escrita como para un poema que si sí ten notación escrita, considero que sin pensamento non é posible nin ese poema oral nin ese poema escrito. Non? O que chama mm, por min, o que me tira é indagar que comparten e en que se diferencian un tes, o pensamento dun texto filosófico e a escritura dun poema. Entón, se si este relatorio eh, fora un relato, en principio poderíamos pensar en dous ou dúas protagonistas. Non? Por unha banda, unha filósofa e por outra banda, unha poeta. Non? A filósofa vive nunha cidade e o seu medio habitual sería a praza pública, quer decir, o diálogo. A poeta imola situar nunha fraga. Son consciente de que isto é moi tópico e moi cortado, pero eh, me interesa eh, pronunciálo así. Entón, a filósofa vive na urbe, vive na cidade, o seu medio habitual é a praza pública, é dicir, o diálogo, e a poeta situámola en principio nunha fraga. Isto non quere decir que a filósofa non pase longas tempadas nos fiordes do norte, norte ou nas fragas atlánticas, esas que xa non hai dun país como é a Galicia autonómica no que nos vivimos. E, por suposto, a poeta visitaría diversas cidades do planeta, ainda que optaría sempre que lle fora posible por hospedaxes nos arrabaldas e detestaría a praza pública. Isto non exclúe que podería aceptar ser filmada tanto no Obradoiro de Santiago de Compostela como no Zócolo histórico da cidade de México. Nun de momento determinado, a filósofa publicaría un libro que, como todo gran libro filosófico, atentaría directamente contra o etos pactado. Sería inmediatamente desterrada e, no peor dos casos, condeada a morte. Antes de inserir a cicuta, cantaría y cantaría naturalmente un poema. A poeta por fin logra escribir un poema. Es un gran poema y así es reconocido por un pequeño círculo de personas lectoras y de, de críticas y teóricas literarias. Pero realmente nadie logra entender nada de ese poema y nadie arriesga cualquier tipo de pensamiento sobre ese poema. A poeta anóxase Con todo isto, e decide non volver a escribir poesía. No momento de morrer, fai calquera cousa. Agás cantar. Pode se cadra lembrar como se consuga o tempo verbal do lume. Resumindo, e desta visión máis ou menos trásica que ven sendo a dunha sociedade creo que xa non é a nosa exactamente, que lle concede certo creto a palabra e a alta cultura, concluiremos que a filosofía conduce o asasinato civil e o poema alguna forma declarada ou non de ostracismo, desterro, retirada ou suicidio. Saindo do relato, establecerei algunhas nocións que me permitirán avanzar. E vou avanzar penso que trazando un círculo. Un círculo que sei que comenzará dentro de un instante, pero non sei se si lograrei pechalo. En todo caso, si sei que é un círculo. E tamén sobre o círculo, gustaríame decir que normalmente concebimos o círculo como excluinte, pero este círculo que eu pretendo trazar non exclue, sinceramente concentra dentro de sí. Si, non? Entón, o que vou a, a facer a continuación e en principio é mm, falar ou tratar de achegarme a como se concibe desde un punto de vista que o meu a linguaxe, a voz e a fala. Que, por outro lado, non é ningunha novedade, non é que a mí se me ocurran as cousas que vou decir, que é, máis ou menos, pois, o, tal e como concibe a lingüística en xeral, con algún apunte que eu farei da miña, da miña colleita. E en este sentido vou empezar a establecer columnas eh con un oco no medio, unha columna aquí, outra columna aquí e sempre vai haber algo no centro. Este tipo de avance acabará convertíndose pois en algo que ten alas, pero máis adiante. Entón, bueno, pois por linguaxe, entendo aquilo que a lingüística entende, é a capacidade que temos eh, os mamíferos e non só os os mamíferos, pero especialmente, o sea, a, a linguaxe é algo que compartimos cos cos animais, pero en concreto os sapiens, os mamíferos sapiens temos a capacidade de convertir a linguaxe a través da voz na fala, nunha fala articulada, vale? Entón, temos a linguaxe. A linguaxe é unha capacidade, non é o que falamos. Eu non estou falando linguaxe, eu estou falando unha fala, un idioma, concretamente en galego estou falando. Entón, a esta capacidade da linguase é unha capacidade que eu non situo nunca do lado dos relatos históricos, é dicir, non a situo do lado da civilización, sino daquelo que eu, de forma un tanto irresponsable, chamaría o eido da evolución das especies do planeta Terra. Non? É algo que ten que ver con unha cuestión biolóxica e que de ninguna maneira pode ser capturada polo menos, totalmente polos relatos civilizatorios históricos, polo relato da historia. Por outro lado, temos eh, a, a fala. A fala estaría nesta columna daqui. A fala pois, é unha linguaxe que logrou articularse mediante a voz. A fala é fundamentalmente histórica é dicir, se contrapón a linguase de alguna maneira. É histórica e está suxeita, completamente capturada, e pode ser realmente totalmente capturada por, lo, por calquera relato histórico, sea cal sea o relato histórico. En concreto, pues, nos, neste momento, vivimos nun baixo o imperio dun determinado relato histórico non? ou baixo o imperio dun determinado relato de civilización ou de un relato cultural, como olle que irades chamar eu prefiro chamarlle relatos históricos porque, ou mitos históricos porque considero que abranguen todas as, as características non? Entón, bueno, como, como se construye isto? Como pasamos de algo que é completamente eh, imposible de capturar pola civilización, imposible de capturar desde a cidade, a quíbitas, de, desde a lei? Estou me referindo nestes a a términos. Como pasamos de algo que é animal, completamente animal, a algo que é eh, histórico, pois pues, o facemos a través da voz. E a voz que imposibilita que algo completamente incapturable pola civilización, polo que entendemos por civilización, se convirta nunha fala. Entón, aquí, nesta columna teríamos esta cuestión da linguaxe, aquí teríamos a fala, e no centro teríamos a voz, que vai e ven e participa tanto do que non é histórico, do que non é posible civilizar, como do que sí é civilización. Non? Pois ben... Eh isto por unha banda, por outra banda eh vou falar de algo que eu chamo eh psiquismo anterior ou aorístico. Ben, esta especie de psiquismo de xiquismo anterior, e me refiro a anterior, e me refiro, xa sei que o aoristo é un termo un termo é un verbo, é un pretérito perfecto anterior, entón, pois pues bueno, o que trato de sinalar non é unha cuestión temporal, senón o que trato de sinalar é unha cuestión anterior, anterior á fala, anterior da conversión da liquase nunha fala, non? É un psiquismo eh que posiblemente é anterior e tamén transversal a toda fala. Estou me referindo, por exemplo, a, a voz, non? A voz, eh, sempre, en xeral, pensamos que mm, o silencio está asociado ao amudez ou enmudecemento. En realidad, a mudez ou enmudecemento que é mudo é sonoro, fundamentalmente sonoro, e non é nada silencioso. Non tedes máis que pensar en expresións humanas como son as expresións exclamativas de dor, de felicidade, de prazer. Son sonoras e mudas. Non están articuladas, a voz aí non se articula en linguaxe, non? Entón, eso por unha banda, ese tipo de mudez sonora ou de sonora mudez que me interesa enormemente e que ten que ver ca voz pero que non se articula nunca nunha fala. non E por outro lado, certo psiquismo como son as imases oníricas ou os gestos ou a danza. Estou falando, estou evidentemente neste momento eh, facendo un discurso totalmente civilizado, totalmente capturado pola historia, pero ao mesmo tempo o meu corpo se está movendo, está danzando e está mm, falando e acompañando a todo o que estou dicindo. Estes sextos que eu realizo, esta danza que a min me, ao falar eu me movo, non? E é un inicio de danza, evidentemente, pois esta danza forma, formaría parte deso que é anterior a fala e que eu asocio con ese psiquismo anterior ou aorístico. Non? Entón, esta é outra das cousas que me gustaría eh, ir dicindo. Non? Entón, ben, mm, a linguase, isto que está desta columna, esta columna daqui, é algo que é fraterno que podemos ir mandar con unha montaña, con un océano, eh, con calquer tipo de fenómeno terrestre que non sea humano, Eh? De feito, a linguaxe é algo que compartimos cos mamíferos e cos non mamíferos. Estamos A voz tamén é algo que compartimos con animales, mamíferos e non mamíferos. Así, por exemplo, pois decimos que unha merla ten voz, ten linguaxe, pero non fala. Entón, iso por un lado. Por outro lado, temos as, as falas históricas. A vou é o poema. O poema volve ser unha estrutura triple como a que estou montando. O poema estaría xusto donde está a voz entre o baleiro que vai dunha columna e a outra está o poema. E con isto que quero decir, e xa o trazo desde agora, inda que volverei despois a isto, o poema evidentemente se escribe nunha fala nun idioma ou se pronuncia nunha fala ou nun idioma histórico, sen dúbida ninguna, e lle pertence. Pero, por outro lado, o poema, sea oral ou sea escrito, pertence lle a voz e, por tanto, pertence tamén a ese e rinde contas e está e se dirixe sempre hacia ese abrente, hacia ese abrente que é a linguase, un abrente que compartimos non só cos humanos, sino con moitos animais e nesa irmandade da linguase, cas montañas, cas cos fenómenos terrestres, un pouco de coña, este é un chiste para geógrafos, porque eu son xeógrafa, pois que a circulación será a atmosférica, supoño que só a un xeógrafo lle pode facer rir o que acabo de decir. Non? Pero, en todo caso, a linguaxe ten moito que ver tamén que a circulación será a atmosférica e con unha montaña. En todo caso, é unha brente, é unha brente terrestre. E ese esa brente terrestre que a cultura, que a civilización, que os relatos históricos non logran capturar nunca a eso se conduce o poema e o poema ten esas, eses dous, esas dous lugares aos que pertence. Rinde contas ante o idioma no que está escrito, pero rinde contas tamén ante ese abrente que é a linguase e faino a través da voz. Vale? Quería deixar entonces un pouco estas cousas así sentadas. E agora trazo outro, vou trazar é pequeno este, este, este trazo, vou trazar outro anaquiño do círculo, E vou a falar da imaxe. Pero pouco, vou falar da imaxe por se non non acabo, a mí me fascina o tema da da escritura e da imaxe. Entón, bueno, escribir, escribir é algo que, por así decilo, e aquí xa me me vou referir solo xa ao poema escrito, escribir é algo que podemos decir de múltiples maneiras, non? Pero tamén podemos dicilo así. Escribir é dispor a lingua nun soporte. É dispor unha articulación vocal sobre unha pantalla e trasladar un fluido articulado e sónico sobre a seada que caeu non banco dunha alameda. A min gustanme moito escribir sobre, o, sobre a auga. E, teño a sorte de vivir nun lugar onde as seadas son aínda monumentales. Entón, pois, pola mañán, moi cedo, podo sair a pasear e podo escribir sobre os bancos, podo escribir sobre, eh, sobre a... Eh, a superficie do camiño, porque é posible facelo pola capa deseada que hai, non? Non todos os días, claro, e só en inverno, non? Non no brau. E gustame porque gustame escribir aí ou gustame escribir nas praias eh, cando a marea está baixa e logo vai subir hasta a mallante, porque mm, hai unha cousa que, e despois falarei delo, que a min me, me fascina, e é que o poeta sea mortal. A min non me gusta que o, poeta que o poema sea inmortal. É certo que Badiou sempre fala da inmortalidade do poema e de que o poema é un inmortal, pero a min non me gustan os inmortales. penso, ademais, que vimos dunha época na que estábamos moi subidos de tono en cuanto á visión antropocéntrica, non me refiro ahora ao machismo ni nada deso, do, do ser humano con respecto ao planeta. Entón, claro, producíamos poemas inmortales. Inmortal non ten que ver co tempo. A ilíada, evidentemente pode durar infinita infinitamente, pero é certo que a especie pode desaparecer. Non é isto non é ningún anuncio de catástrofe e, e nin estou eu a favor. Bueno, non sei se estou a, a favor da de desaparición dos seres humanos. Quizás si. Sí. En todo caso, pois é que me gustan os soportes acuáticos para que vayamos indo para que vayamos sabendo que o mellor non producimos nada inmortal, ni siquera o poema, ni siquiera os deuses son inmortales. Pois ben, eh, escribir, polo tanto, e traducir desde a banda sonora, xa sea porque concebimos o poema en voz alta ou na voz interna, eh, eh, pois é pasar traducir esa banda sonora a unha banda óptica. Estou falando de poemas escritos neste momento sempre. Entón, eh, en definitiva, o okay, que a donde quero chegar é que escribir é trazar unha imaxe nun soporte. É certo que vimos dunha época na que a diferencia entre linguaxe e imaxe era marcaba unha xerarquía inamovible. Eh? sempre xoctaba pola linguaxe e a imaxen sempre era inferior. De feito, a pintura era un arte inferior á poesía, non? Eh, Sabedes máis ou menos do que falo. Entón, eh, esa é unha visión moi interesada, porque realmente, se o pensamos, a escritura dun poema é unha imaxen e non é outra cousa máis que unha imaxen. Eso sí, unha imaxen de que tipo, podemos preguntarnos, non? A isto non vou contestar, porque teño que seguir co tema eh, da, do pensamento. Entón, pois, bueno, efectivamente, me interesa señalar e centrar que o poema é unha imaxen, o poema escrito. E non me estou referindo a imaxenes acústicas, nin a imaxenes de metáforas, nin nada, senón a que é unha imaxen, porque a escritura é unha imaxen. Non? Trazo outro, abro outro segmento do círculo e o que vou facer a continuación é unha pequena reflexión sobre a palabra lingua e a palabra materna. E con isto, eu de verdad que tratarei de pechar o círculo eh, con todos os, os segmentos que, que abro. Entón, mm, primeiro farei a reflexión sobre a lingua eh, inda que xa algo xa fun, fun facendo sobre isto. Cando pensamos sobre a lingua e sobre que é a lingua se humana, é un momento no que eu sempre xiro para atrás e en neón leo un nome. Ese nome é Aristóteles xa se sei que Aristóteles non se podo ver a sí mesmo en letras de neón, pero eu si o veo en neón. Entón, pois, é, é cando, cando veo aí, non? Aristóteles, que fundamenta o discurso sobre a linguaxe humana, non? establece unha diferencia absoluta entre voz e lingua. Imos ver un poquinho como concibe. Voz, Segundo Aristóteles, e isto comparto con él, non? É algo que compartimos cos animais. Como xa dixen antes, unha merla ten voz. Dunha merla decimos que canta, pero dunha merla non decimos que fala. Por tanto, ten un canto non articulado. Tería un canto mudo, por así decilo, se si nos ponemos en plan moi serio. Un canto desde a mudez, non? Unha mudez sonora. Así canta unha, unha merla. Nons Sigue dicindo Aristóteles cando articulamos a voz nunha fala eh? e, e cando falamos e o articular a voz nunha fala di Aristóteles no seu grego que sacrificamos a voz que a voz desaparece é dicir, nos ao cepillarnos a voz o que facemos é desfacernos do animal nos desfacemos do animal e o desfacernos do animal e aquí ven a clave nos desfacemos da mortalidade Entón, o que escribimos é inmortal. Estamos seguindo a Aristóteles, non? E gracias a desfacernos do animal, a gracias a desfacernos da mortalidade e gracias a desfacernos da voz, podemos distinguir, e isto é importante, o ben do mal. Por lo tanto, nos separamos radicalmente da morte por unha banda, se si filosofamos, claro, e nos separamos radicalmente dos animais, e nos convertimos en humanos, en seres que saben distinguir o ben do mal. Non? Entón, o que eu me pregunto con respecto a Aristóteles, e eu non teño ningún problema con Aristóteles, e isto que vaya moi claro, que non me estou cargando Aristóteles, nem moitísimo menos, ou sea, ni se me pasaría pola cabeza, porque se si eu podo pensar estas cousas, é porque Aristóteles escribiu, que escribiu, evidentemente, e, por tanto, estou dependendo da liña que el trazou, non? Non hai en min ningún tipo de de historia de matar a, a Aristóteles, nin de matar a nadie. Bueno, pois entón o que, o que claro, que un me pregunto con respecto a, esta, a este sacrificio, a este sacrificio da, da voz, a este alonxarse da mortalidade, a desfacerme completamente do meu corpo animal e ser un texto escrito, non? un poema escrito, que ademais é a quinta esencia pois, de, de, do, que estou, do que estamos dicindo, e o que me pregunto é se si realmente un poema pode ser concebido desde esta desde este cisma, desde esta imposibilidade que a introduce Aristóteles, desta separación absoluta entre a voz animal e a linguaxe humana. Non? Eu o que sosteño non? é que a única posibilidade que eu teño para articular un idioma é, eh, é evidentemente, a, a, a voz humana e, desde logo, de min, personalmente, e de min, como escritor, con, dos textos que, de alguna maneira, sino, pois direi que son unha mamífera humana e tamén direi que a voz, mediante a que se comunican os cachalotes femias entre elas, é tan perfecta como a que uso para dirixirme agora mesma, mesmo a vós e que renuncio a establecer calquera tipo de xerarquía entre a merla e eu. O meu nome é non é Adán e a miña vida non se sitúa no paraíso. Polo tanto, renuncio a esta xerarquía que me sitúa por diante da cachalote femia precisamente porque sei distinguir entre o ben e o mal e porque comparto con elas ese abrente terrestre columna daqui que é a linguase. Eu concibo a fala como a potencia e a imposibilidade de desfacerme do animal, e a única posibilidade que teño para poder configurar unha escritura que distinga realmente entre o ben e o mal. Direi que trato de escribir poemas que non contradigan o que veño de decir, e mellor sería afirmar o poema é que en di que non debo torcer a súa escritura cas ilusións perversas da especie sapiens a que eu pertenzo. Da miña consideración, un poema É un vivinte que acepta a voz animal, a voz finita do animal, a articulación mortal do animal, e traza, cando se escribe, unha imase sobre unha superficie nevada, pero calquer soporte é doado. As falas, as escrituras, como xa disemos, son históricas. Están suxeitas a diferentes mitos e relatos, como xa apuntábamos arriba, a voz, E a linguaxe, a nosa capacidade lingüística, non é histórica. É a posibilidade que temos para falar, para escribir e para construir os relatos históricos. É anterior e a vez consuga a nosa presencia o noso aparecer na Terra. A voz, a vida e a linguaxe non se elixen porque ninguén elixe nacer a fala e o idioma no que escribimos, si pode lesirse, ou cando menos, escribir si se lise. Paso agora a falar de materna. Curiosamente, materna, a palabra materna, evidentemente estou falando de lingua materna, establecese ao revés de todo o que acabo de decir con respecto á lingua. É dicir, eu dinlle unha volta a lingua para sacala da súa inmortalidade eh? e para planteala como do lado da mortalidade e do animal. Pero a palabra materna vou facer o contrario, é dicir, nos partimos cando, eh, cando entendemos ou cando se fala da, do que é materno, non? Eh, pois sempre o materno, queda do lado do que entendemos por natureza, do que se entende normalmente por natureza. Non? Queda do lado, polo tanto, do animal e queda, polo tanto, do lado do finito, da finitud, é dicir, da morte. Materno vai nesa, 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 de, nesa dirección. Non? Eh, quixera decir que eu non utilizo a, a, a natureza desde este punto de vista, é dicir, como oposta non ao lingüístico. En esas columnas que trato de trazar, trazar materna estaría do lado da natureza, ta, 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 o sea, do lado da linguase, da biología, todo isto, e oposta ao que é lingüístico. Non? Ben, mmm... Eu, de alguna maneira, vou tratar de, de pensar en dúas, en dúas acepcións da palabra materna. Sen dúbida, o materno, non cabe dúda, é o ventre que nos cría na súa oscuridade amniótica con sangue e que se conecta a criatura non nacida polo envigo. O envigo, isto é algo que eu aprendí hai, hai pouco e me, me fascina, é o tecido máis resistente ao lume que temos os mamíferos. Hasta tal punto que nunha pira tradicional na India, na India hai piras eh, tradicionales, eh, as, bueno, crema, un crematorio tradicional, onde isto, que vayas a unha pira tradicional ou unha pira como a que como as que utilizamos nós, é dicir, un crematorio como que utilizamos nós, en India é unha cuestión eh, económica, fundamentalmente. Ben, nunha pira tradicional eh, na India, Cando te devolven as cinzas do teu ou da tua difunta, te devolven cas cinzas ou envigo, porque o lume dunha pira tradicional hindú non queima, non é capaz de anular, de, de, de queimar o en vigo. Así é de forte, de resistente o en vigo, non soy o en vigo de todos os mamíferos, non? Pois evidentemente, eh, esa, unha nai eh, o materno é ese ventre que está conectado mediante o envigo pois, co, con ai pelo, con ese ser eh, que se cría eh, no ventre, non? E, e, eh, e iso é así, está deste lado daqui, evidentemente, pero é que resulta que as nais tamén están da columna daqui, porque a nai que todos nós tuvemos cada un ca súa nai, eh? e cada unha ca súa nai, é fundamentalmente histórica. É a nai que transmite a fala, é a nai que transmite o idioma, e está de lado daqui, desta columna, e é un ser absolutamente histórico e suxeito, polo tanto, a todas os relatos e a todas as dinámicas históricas. Non tedes máis que pensar en como está cambiando ante os nosos ollos o concepto de maternidade. Por exemplo, desde a miña xeración a xeneracións pois, das personas que agora teñen fillos, o concepto de maternidade é que ni se, ni, vamos, ni se toca, casi, porque é un concepto completamente distinto. É dicir, que unha nai non é só unha nai biolóxica, unha nai desta columna, senón que unha nai é algo completamente histórico e que está transmitindo historia desde que nacemos hasta que, bueno, hasta que el amorre ou morremos nós ou ou o que sea, ¿no? Isto me leva a algo, eh? E a unha pregunta que a min me me move moitísimo, porque desde este punto de vista podemos preguntarnos, por exemplo, que brasa de arde unha boca na lingua a nai de Manuel Antonio, a nai de Xoana Torres ou a nai de Rosalía de Castro. E, a relación que hai entre isto que lle ardeu a esa nai e a escritura dos poemas de Pondal, de Albo Marocunqueiro ou de Xosé Luís Méndez Ferrín. Non? Diríamos, e volvo outra vez a esas columnas, eh? diríamos que eh, que de alguna maneira o poema que sigue estando no centro das columnas vai de do materno ao materno, da nai que xera no seu ventre a linguase, a nai que nos transmite a lingua na que falamos. Entón, o poema, de alguna maneira, está nese cruce que vai do materno ao materno. Bueno, eu agora convidaríavos a pensar, e pecho isto, a pensar no poema como un ser alado. E claro, pois esta tentación do pensamento. O pensamento é un ser alado, como ben sabedes. Pero eu vou optar por un insecto. Vou optar pois, por unha borboleta ou por unha libeliña, por un cabaliño do demo. Entón, volvemos a ter as dúas columnas e volvemos a ter o, o valeiro no centro. Por un lado, deste lado, estará unha ala aquí temos unha ala, de columnas pasamos a alas, e no centro temos o corpo do insecto. Pois ben, ali donde a doble noción do materno se cruza, está o poema, que é o corpo do insecto. E cando voa, ese corpo do insecto que é o poema está sustentado por esa maternidade biolóxica, oscura, amniótica e conectada polo envigo e por esa ultranai, por ese materno que nos transmite historia continuamente. E iso é o que é unha nai, o cruce das dúas e no centro eu situaría o poema. Un poema que a vez mudo, lado aquí, sonoro, a voz, e ao mesmo tempo a voz articulada que fala e cala, que aprende a falar e esquece continuamente. Porque a fala, en contra do que pensamos normalmente, non se aprende dunha vez para outra. Eh? É certo que nun momento determinado comenzamos a falar, non? Pero temos que aprendela todas as mañáns cando espartamos e abrimos as pálpebras e vemos a luz e a luz nos fire os ollos, nos, nos corta os ollos, porque no soño en a noite esquencemos completamente a linguaxe. Temos puntos no soño en a noite non que, no que non sabemos nada, nada, absolutamente nada desta linguaxe daqui. Seguimos tendo capacidade lingüística, seguimos tendo voz, pero a linguaxe non existe para nós e dormimos moitas horas ao longo da vida. É dicir que somos seres lingüísticos, sin duda alguna, pero somos seres que esquecemos a lingua continuamente. Ben, Pois vou falar do poema, por fin. Por fin vou falar do poema. Ben. Pois como xa dicen, eu entendo non que os vivintes, os seres que vivimos, somos seres suxeitos ao parto e á desaparición, ao parto e á morte. Por lo tanto, non somos inmortales, a mellor algún día chegamos ao descubrimento de que si sí o somos, pero de momento pois, non sabemos moito do que é ese outro mundo que hai do outro lado da morte. Por lo tanto, eu vou optar porque non somos inmortales. E penso o poema como un vivinte e, polo tanto, acepto a súa desaparición e proclamo que ningún poema é un inmortal. Evidentemente, unha montaña dura moito máis tempo que unha pompa de xabón, hai poemas que duran moito tempo e hai poemas que non duran casi nada no tempo. Pois, bueno, esas cousas son así, pero inmortales, inmortales, pois, eu prefiro pensar que o poema é un vivinte que non é inmortal. E quero decir que isto, concebir o, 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 o poema como un animal, concebir o poema como un mortal, non é algo que eu opoña a técnica, porque non quero que pensedes que eu estou falando de cousas irracionales ou de ningún tipo de surrealismo. Non hai nada máis anonsado de min que o surrealismo, é unha forma de concebir a poesía que respecto, igual que respeto a cualquier outra forma de de escribir poesía, pero aquí non se trata nin de Freud, nin do seu nin de Lacan, nin de nada desto. Eu estou falando de cousas moi técnicas. Entón, pois evidentemente non está por un lado a técnica e por outro lado eh está un, un poema así que pode parecer irracional, suxeito á mortalidade, eh, eh, e que cando eu digo o poema é un animal, non? Ou podo decir o poema un animal que bebe o sangue do psiquismo dun tempo aurístico e anterior e o cuspe sobre a lingua de uso normal. Cando eu digo eso, non estou falando de nada irracional. Eh? Quero deixalo claro. Entón, evidentemente, eh, non, un non fago a dicotomía natureza técnica. Penso que para os seres humanos, para os sapiens, a técnica é a súa natureza, é? Eso é o que penso, non? Entón, eu non concibo o poema, concebir o poema como un vivinte non quere decir que este oposto a ningún tipo de tecnología. O contrario, como xa digo, penso que a natureza, a natureza sapiens é a técnica. Concibo a lingua articulada, a fala como unha técnica, e a voz é precisamente o soporte que fai posible esa tecnoloxía tan absoluta que o idioma no que falamos os sapiens, non? A natureza non é desde este punto de vista eso que decimos cando observamos unha paisaxe. Oh, aí está a natureza. Non, a natureza somos nós igual que unha árbore, non hai diferencia. Ben, isto podemos despois, se si queredes, falar un pouco, non? Que tampouco me podo eh, quedar moi, moi aí, non? Eu diría que unha das figuras da natureza somos os sapiens, non? E outra das manifestacións da natureza pode configurarse como un poema. Un poema é unha tecnoloxía, un poema é un metro, un poema é un cálculo perfecto. Isto non quere decir que se tes o metro te convirtes en poeta, ni para nada. Un pode ter o metro e estar facendo sonetos toda a vida e non facer un solo poema na vida. A parte de ter o metro hai que ser poeta, non? Ben, Entón, pois, tamén, e de paso, engado, que eu concibo o, o poema como un suxeito. E explico moi brevemente por qué. Porque realmente o poema é quen manda. Manda sobre o poeta. Porque un poeta solo é poeta cando escribe un poema. E isto, bueno, isto é unha cuestión hegeliana, pero non me vou meter con ela. A cuestión é que, entonces, un, un ti eres poeta, porque escribiches un poema e porque escribiches un poema que realmente é un poema, non un poema que te dá gana de ti de decir que é un poema, senón que, bueno, as cousas son, eh, podense comprobar, non? Porque son métricas e porque son, o poema é un suxeito tecnolóxico e un suxeito de cálculo. Entón, quen manda, quen decide é realmente o poema, non o poeta. O poeta é un suxeito que é atravesado polo poema e se configura a súa existencia a través do, do poema. Entón, en resumindo un poquinho isto, pois pues decimos que un, poeta, eh, que un poema é un vivinte lingüístico, por suposto, un vivinte lingüístico, non é un ser que teña patas e que ande por aí, non? é un vivinte lingüístico, un vivinte que configura unha lingua propia dentro do que, mm, do que, do que é a lingua común, non? e a configura Dentro de do idioma no que se escribe ou se a, a través da voz se comunica. Sabemos que os usos máis comuns da lingua articulada son tres. Un mundo. Isto é unha bolvoreta. Un eu. Amo a bolvoreta. Un concepto. Hai bolvoreta. Preguntámonos, que relación establece a lingua do poema co mundo, co eu e co concepto? E contestamos, pois un poema é un vivinte oral ou escrito que coas mesmas palabras que usamos para decir o mundo, o eu e o concepto, construe outro uso que non sirve para propoñer un mundo. Un poema non propón un mundo, ele é un mundo. Tampouco para expresar emocións e sentimentos dun eu, si expresa emocións e sentimentos, pero non dun eu, non do eu que dice amo a volvoreta. Eh? As emocións e os sentimentos van nesa sí nese psiquismo aorístico do que falei antes, e non son individuais, son doutro tipo. Están desta columna daqui, están do lado das montañas, están do lado dos océanos, non? E tampouco sirve para delimitar conceptos, non? Un poema nace xusto cando nos quedamos sen posibilidade de facer esas tres cousas, cando nos quedamos sin mundo, cando nos quedamos sin eu e cando nos quedamos sin concepto. E preguntaredes, cando nos quedamos en eso? Pois moi a miúdo, moi a miúdo nos quedamos sin todo eso, porque xa digo que eso de que somos os donos da lingua non é certo, eh? porque a lingua ven e vai, e temos moitos estadios sin lingua, sin linguase de momento creo que non conseguiron acabar con a nosa capacidade para emitir linguase pero bueno, pero sin fala moitísimas veces, pero hai tres momentos que eu creo que son os tres grandes temas do poema que nos que ocurre eso o parto, o amor e a morte pois bueno, que nos enamoramos Sás, non somos capaces de decir nin, nin, nin palabra Diante do parto, este é un tema que a mí me interesa moitísimo, pero bueno, que é un pouco complicado de, tra de tratar porque non hai tempo, non? E sobre a morte, bueno, pues pois nos sobrecolle de tal maneira a morte que tamén quedamos sin palabras. Pero xa digo, quedamos sin palabras todas as mañás nacemos o mundo sin palabras, polo menos nun, nun segmento da, do, do, do acordar, non? Entón, ben, pois vamos recollendo todas estas cousas, non? De tal maneira que a este lado daqui o poema tamén a todo o que levamos dito, pois eh, vamos a engadirlle tamén este esquecer a lingua completamente, esta capacidade que temos os sapiens de regresar a sonora mudez, o tempo no que aínda non sabíamos falar e que nos parece que o temos ali de cando éramos nenos e non é certo está presente continuamente cando falamos está esa ese momento en que aínda non sabíamos falar, está está a meniña, está o meniño en nós continuamente pegado a, a, a palabra, está a nenez, está a infancia, sempre con todo que esa dificultad tremenda que debe ser aprender a, a, a falar, non? E tamén supón regresar o tempo da durminte, porque cando nos erguemos temos que lembrar a fala, E, en definitiva, porque a, a, a lingua non se aprende nunca dunha vez, estamos aprendendo e esquecendo a lingua continuamente. Supón, en definitiva, regresar as así que anterior a ese tempo aorístico, non que como especie estábamos a piques de falar, pero aínda non falábamos. Non? E, de alguna maneira, o poema, sin dúda, sin dúda, pertence á lingua na que falamos, pero de alguna maneira o poema pertence e teima sempre en falar e en escribir ou en mudecer. Nace aí, cando nos quedamos sin palabras, e poeta de alguna maneira é alguén que se decide a decir eso que é indecible. E non é indecible porque estén máis allá ou por cuestións místicas, que tamén, non? Pero fundamentalmente é Tampouco é porque a fala eh, sea deficitaria de, de, de fórmulas lingüísticas, fundamentalmente é porque realmente non sabemos nada, nin do parto, nin do amor, nin da morte. E non, realmente non sabemos absolutamente nada, pero o poema sí quere decir o parto, e isto ten moitos subconsuntos, non? O sea, o parto, pois aí podemos abrir unha chave e poñer miles de cousas, é dicir, non é, non me entendades literalmente parto, amor e morte, senón isto é pois un unha esfera en si sí ou un conxunto de esferas, non? Sin indecible non hai poema. E o poema se dá aí, e teima, e ten esa fame, e arde, e queimase nesa, nesa paixón, non? nesa paixón de decir aquelo que non se pode decir. E, bueno, pois pues Birgenstein está aí, non? Pero, bueno, eu non estou de acordo con tirar a escaleira, porque Birgenstein aí ten unha vía mística, eu non a teño. Eu baixo pola escadeira, con Montalbetti, eh? baixo porque é lingüista, baixo pola escaleira, e volvo hacia a materialidade do que é a palabra, non? E vai de contado con todo isto que o poema é un fracaso, porque ningún poema pode escribir o que non se pode escribir, sin duda alguna. Pero ese ser fracaso do poema é inseparable da nosa presenza na Terra, porque o que celebramos no poema, e no poema celebramos o fracaso de que como especie non somos capaces de decir nin o parto, nin a morte, nin, nin o amor. E nese fracaso que celebramos é a capacidad que temos de articular mediante a voz un idioma. Un idioma que vale para dicilo todo, ainda que non poda decir prácticamente nada. Para falar e falar para non decir nada, para falar por falar, falar para facernos preguntas e para decir que non, que non estamos a favor da privatización da lingua, que non estamos a favor da privatización da voz, que non estamos a favor de que nos deixen sen palabras, sen capacidade para discernir entre o ben e o mal, para reducirnos á escravitude. E non é isto unha catástrofe, pero sí que é certo que estamos nun intre, nun intre no que realmente xa non van a polo idioma, sino a pola capacidade lingüística. O sea, van a por este lado de aquí. Claro, fai falta unha mutación biolóxica para arrancarnos eso, pero sí van a por el. Están indo a pola nosa capacidade. Por eso nos dicen que vivimos nun mundo de imáxenes, non sei que... Le vamos vivindo, convivindo ca imáxen desde que somos, quenes somos. Somos unha especie de e, insisto, por eso insisto en que a escritura é unha imaxe. Eh? Pero moito cuidado, unha cousa, as imágenes, unha cousa é unhas determinadas imaxens e outra cousa son as imaxens que son consignas, que son autoridade, que son fascismo novamente, que dá igual que sean lingüísticas ou que sean imaxenes, é o mesmo. E están indo polo a linguase, non pola falasa, senón que están indo neste momento a pola linguase, están indo a pola voz, igual que están indo a pola privatización. Pero eu quedei pasmada aquí con Pontevedra, con dous restaurantes os que fun, e que desde fai un ano esta ciudad está diferente, o sea, entrei no Carabelas e non se pode tomar café. O sea, se pode... Vas a Barcelona, estás no Raval e non podes tomar unha cerveza. O sea, bueno, ben, esas cousas. Eh, sigo. Un poema, e isto é unha cousa que me gusta moito, que pasa que non a vou a razonar, escríbese sempre do lado da justicia. E nunca, nunca vai ao imperio da lei lingüística. Un poema é un animal que bebe o sangue do anterior e cuspe a na lingua de uso común na lingua da consigna. Non? Un poema é, polo tanto, un ser fora de suizo. Pens de suizo, da, su de, de, do suizo, bueno, das casas de justicia. Ben, pensar sobre o poema e tamén se cadra a chegarnos a, a, a preguntarnos cales son os soños dun poema, non? Un poema, que soña un poema? E tal, tal vez, se cadra, podemos atopar algún indicio se si pensamos nos límites, nos posibles límites dun poema. E sí si que é certo que un poema soña continuamente con ser música, soña con desfacerse, desfacerse con anular o signo, con anular a palabra. E, por outro lado, tamén é certo que soña con ser concepto ou cifra e avanzar tal e como fai a filosofía e como fai a matemática. Entón, os límites para un poema podrían ser, por un lado, a música e, por outro lado, a argumentación lóxica, a argumentación matemática. E aquí, pois claro, isto, pois claro, pois hai que facer alusión a iso da edade dos poetas e todas esas cousas. Heidegger está detrás de iso todo e, bueno, pois eh, sí, pois, hai filósofos que queren ser poetas e esas cousas. Bueno, Os poetas non queremos ser filósofos, en todo caso, non conocim nunca un poeta que quisera ser filósofo, pero sí, Heidegger quería ser un poeta, parece ser. Bueno, non sei, en todo caso, eh, sigo. Un poema, sendo como é un ser musical, non pode ser música. Un poema, sendo como é un ser que argumenta, non pode ser filosofía, non vai cargar ca argumentación filosófica. E de aí ven tamén pois, todas estas cousas de, das cuestiones sociales que arrastran os poemas. Pero, bueno, vou deixar a parte. E un poema, sendo como é un ser de metro, un ser, vamos, de cálculo absoluto, nunca, nunca pode ser unha ecuación ou un teorema matemático. Hai momentos en que se rozan. As matemáticas rozan moito a veces o poema, pero o poema é o poema e as matemáticas son as matemáticas. Non coñezo moito a matemática e entonces non sei se hai matemáticos que queren ser poetas. Non o sei. Bueno, en todo caso, Heidegger si sí, lle hubera gustado, me parece. Platón tiña problemas. Bueno, a filosofía ten algún problema co, co poema. Pero o poema é irredutible. Xa se pode poñer que se poña que o poema non vai cargar nunca ca, ca lóxica esta. Non, porque non é incompatible con el... Así que o poema móvese, soña entre a música, a filosofía e a matemática, sendo tan só el mesmo. Unha palabra destinada ao inmemorial, ao nacemento e a finitude, destinada á celebración do que o desborda. Porque sublime é que poidamos articular a voz nunha fala e traducir esa fala nunha imaxen que chamamos escritura. Lemos poesía, escoitamos poesía para comprender. E comprender é expandir o corpo e esa expansión sería o pensamento do poema un pensamento que se modula como a música, pero desde o signo, un pensamento que non avanza só mediante argumentos, avanza mediante intensidades sonoras e intensidades que provenen das imaxes e dos sextos, desa así que anterior a orística e arcaica, porque as imaxenes e os sextos e as emocións son anteriores á lingua articulada que falamos cando lemos un poema en voz alta, danzamos, movemos o corpo, bueno, hai quen, quen, quen se ata e non danza, nin se move, pero o normal é que, que dancemos, porque a, a voz nos leva ao ritmo da danza, non? E, ca lectura en voz alta emocionámonos e isto fai que non podamos permanecer en quietud, non? Talvez o sosego, a teoría e a contemplación veñan despois logo desa acción que é unha lectura en voz alta que fais despois e cando comprendemos o abrallo e a nosa mente se abisma nesa compresión esquecida completamente de si sí, nun tempo que se abre fora das horas de uso de aí que a poesía non poda ser sulgada, a poesía é unha escritura mendiga, a poesía do poema é completamente mendiga, non é pobre non é, é dunha pobreza casi máis alá a pobreza franciscana, diría eu, porque o que celebra é iso inmemorial que somos, vivintes, suseitos, non me canso de repetilo, o parto, a chegada da luz, da respiración e do aire, neuma, en definitiva, suseitos, o amor e a morte. Vou mirar agora. Eh, son, que, Canto tempo? Me... Temos tempo. Temos tempo. Bueno, entón, vou a, a, torturar con outro... Eh? Odia. Sí, sí. Indavos vou torturar un pouco, pero canto tempo levo falando? Case unha, unha hora. falta un pouco. Bueno. vou torturar con outro... Con outra apertura do círculo. <laughs> o pecho, xa o pecho. Mirade, mmm... A min gustanme moitos poemas que son e non son poemas. E vou falar un pouquinho desto. Non sei se conocedes a Isigami. Isigami é un arquitecto xaponés, podedes buscarlo nos móviles e, e sobre todo, pero bueno, o arquitecto non, eu quero que busquedes a mesa de Isigami en concreto. Isigami escríbese I-S-G-H-A-M-I. Isigami, tal y como sona. Entón, Isigami, que, xa digo, é un arquitecto de primeira fila mundial, non estou falando do veciño dai enfrente, ni moito menos, pasa que, como é xaponés, non é moi conocido en, en, en Occidente, pois Isigami eh, esculpiu unha mesa, fixo unha mesa, A mesa chamase a mesa de Isigami e, bueno, sería estupendo que eu a proxectar aquí, pero non o vou facer. Xa o buscades vos. É unha mesa enorme de aceiro, moi grande. É unha mesa Un contempla a mesa de xigami, non ten dúbida ninguna. A mesa de xigami é unha mesa. Pero que ocorre ca mesa? Non podemos comer nela, non podemos pousar nada dela, de é unha mesa que só se si tocamos ca xema do dedo así na, na mesa, a mesa colapsa. Comeza a ondular, a chapa de, de aceiro comeza a ondular. É dicir, unha mesa que non cumple ningún dos requisitos que cumplen as mesas pero é unha mesa e ninguén pode durar, dudar de que a mesa de Shigami é unha mesa bueno, eso é a mesa de Shigami entón, volvemos á poesía pois existen poemarios poemarios que se titulan así Trilfe de César Vallejo logo de 100 anos de interpretación o ano pasado se cumpliron os 100 anos de, de, de creo que do nacemento non de Trilfe, sino do nacemento de Vallejo agora xa non estou segura Eh, levamos 100 anos interpretando que quere decir Trilce e non hai maneira de saber o que quere decir Trilce. Pois hai poemarios así. Hai versos como este de Sela Arias, Íspeme o idioma e sábemo suando a sida. Vale. Pois aí vos queda o, poemario. E existen poemas, vou ler o comenzo, como este de Xosé Luís Méndez Ferrín, que é o que pecha estirpe e que se titula Colofón. Vou ler un anaquiño deste poema, Verba estirpe, marmaña, marmaña, sardoma na terra. Eran estas as nocións, touza, carqueixa, corga, carnota. As gándaras do sentido, as poulas nas que o ser se entorga, toutizos, coios, támega, tamuse, tameiga, tal como brañas enchoupadas, arnoia que es comincicio inficio e a derradeira frouma do alentar de meu visítame Arousa, rousa, Paulo. Deixa que che meto os dedos na boca, señora miña rousa, un peirao na barbanza que se chama pondal, e cavernas de arca e cavernas de couso, Arteixa vira en cambas polos cotos herdados, polas searas do espíritu que nunca foi vencido. Esposo mascato é, eh? pilla la tímira eu. Ben, este poema, Trilce, Os versos de ese verso de, de Sela, íspeme o idioma e sábeme suando a sieda. Polo seral, son poemas que non comprendemos de primeiras e en parte a crítica fala deles como experimentais ou vanguardistas que é o que lle apón a crítica aos poemas cando quere ser condescendente, paternalista, co poema. En realidade, o que non quere é facerse cargo do poema ou se si cadra, certa crítica, carece de capacidade para comprender a diferenza que introduce ese tipo de poemas na repetición continua que é a poesía. Pero lembrovos que o canon, o canon da poesía occidental, se fai somentes a partir de poemas que establecen a diferenza na repetición, Por iso estamos falando de Trilce neste momento. Por iso falo dese verso de, de, de Selarias. E por iso falo da poesía de Xosé Luís Méndez Ferrín. si todo continua igual, non hai cano. E a diferenza sobre a repetición de leis, xa vos dades conta, pois é eso que establece o cano o canon non se establece a repetición. Dante é diferente a todos os demais poetas. A Divina Comedia só a escribiu Dante, non a escribiron outros poetas. O canon é a Divina Comedia, non é o que escribiron outros poetas que repetiron e repetiron. Ben, eso quería decirlo, que me quedo moi contenta de decirlo. Pois ben, entón, Eh, eso por un lado. Por outra banda, por outra banda, o sea, estes son os poemas que me gustan a mí, evidentemente, son un ser totalmente canónico en cuantos meus gusta, en cuantos meus gustos, non? Eh, poéticos. E eu teño preferencia sin duda por este tipo de poemas que son como a mesa de Sigami. E igual que a mesa de Sigami, se a tocamos colapsa, advirto que un poema, un poema deste tipo, dado que son un cálculo perfecto, non se pode intervir nil, Eh? E máis nos vale que non teñamos a tentación de poñernos a conversar cos poemas, porque os poemas non establecen conversación, non son interactivos. Eh? Cústame moito decir isto. Os poemas non son interactivos, non contestan. Porque un poema é o mismo que un océano, porque pertence tamén a este lado. Estamos, pode ser, moi riquiño, deste lado de aquí, como son os poemas de Conqueiro, pero moito cuidado, que de inmediato estamos no outro lado. Entón, moito cuidado con poñernos a falar cos poemas. E moito cuidado con pretender que interaccionemos cos poemas. Sin dúda alguna, evidentemente, podemos falar cos océanos, coas montañas, cos desertos ou cos defuntos. Ninguén o proíbe, pero son interactivas as ondas, as fragas, os defuntos e os poemas. O que veño de afirmar non está en en contradición coa posibilidade de interpretar poemas, dalgun xeito é o propio poema quen pide interpretación e quen asume e acepta todo o que se lle poña encima. Mirade que non levamos que a poesía de Rosalía Dios os mío todo o que leva aturado a poesía de Rosalía, eh? Desde Santa Chorona, o sea, despreciativo, pero... e aí está A Deus Ríos, A Fontes, A regatos pequenos. Quen queira entender que entenda e quen se quera poñer a falar co poema que fale, quen quere decir, decir que son os poemas dunha santa que o diga, da igual, o poema queda incólume, igual que quedan incólumes as ondas de Mar de Vigo, que tamén son un poema. Non? Entón, pues bueno, un poema, eh, en fin, eh, é isto, esta cousa, pues tan parecida a unha montaña, non? por un lado, e tan riquiña como calquera cousa que, que acabe en iña. Non? En definitiva, que un poema escríbese sempre con versos finais, pero eu necesitaría outra hora para explicar o tema dos versos finais. Entón, idesme permitir que pare aquí, que xa debedes estar bastante mareados, e aquí o deixo eu. Moitísimas grazas, de verdade, moitísimas grazas. Vánme permitir eh, un pensamento que escribín porque se non sabía que se me ia escapar. A respecto do, do que partillou con nos chus patoxe, a través do envigo que nos une coa poesía a nosa creadora chus, a nosa creadora de imaxes, En metáforas, sorprendeu nesta viaxe filosófica a través da linguaxe, a fala e a comunicación, un percorrido maternal que, sen dúbida, nos fai parte da maravillosa natureza que nos envolve coa palabra. E a respeito da inmortalidade da poeta, teño a certeza, e coincidirán todos conmigo todas, que a túa poesía é inmortal. <laughs> e, polo tanto, concluímos que a nosa poeta xa adquiriu esa consideración. Simplemente un pouco que, o, que fun, o que fun pensando. Ben, eh, comezamos agora, se queren, esa quenda de preguntas. Eh, eh, bueno, temos aí algún compañero, algún compañero co, co micro. Eva. Bueno, moitísimas, moitísimas gracias. Isto é, bueno, un, é, unha tempestade, unha tempestade que se agradece tremendamente. Non? E, eu vou facer unhas pequenas consideracións que, que de ningun maneira quixera que se interpretaran como unha especie de, eh, non sei, de, de crítica. Ou, non, non, é dicir, eu quero seguir aumentando as tormentas se si é posible. <laughs> e entón, dese de xeito, eh, quero, quero lanzar o que vou decir, que é tamén unha, unha pregunta. Non? Eh, a mí non me contou claro, eh, es, hai un momento que, que, que se citou a, a Badiou, pero non me contou claro se si se aceptaba ou non se aceptaba, a mí me parece que, que, que non, non? A, a consideración de Badiou de que a, a filosofía da contemporaneidade sería a filosofía dos poetas, é dicir, que os poetas serían os grandes filósofos do século XX. Hai que ir a, a Pessoa para ver a gran poesía, a Celán para ver a gran, a gran poesía. Entendo que que, que iso se oseta, non? Con, con, con que acabamos de escoitar, non? Eh, pero, por outro lado, eu quixera decir o seguinte. Mm, eh, realmente, en, mm, bueno, hai, hai, por exemplo, se me ven a cabeza George Steiner, que decía, George Steiner decía que eh, a, a filosofía tiña nostalgia da poesía. Unha gran nostalgia. E, obviamente, hai filósofos poetas, grandes filósofos poetas, eh, o nome Lucrecio, por riba de todos, claro, non? E diría eu, tamén hai poetas eh, filósofos que, que, que demostraron que ser filósofos. P Pessoa, explícitamente, con un dos seus heterónimos, o Machado, eh, con Mairena. Non? De maneira que aí sí hai un diálogo e eu quero acabar a miña eh, contribución precisamente eh, lembrando eh, eh o diálogo imposible ou se cadra non, porque aí hai un, un, misterio tremendo detrás de iso. Celan es e ¿eh? Heidegger. Exacto, exacto, bueno. Ese, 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 ese é o momento, non? Tremendo do encontro que o poeta pide a palabra do pensar que eh, que, que, ten que chegar xa e non chega. Bueno, nada máis que isto. Pois, pues, a ver, eh, cando eu Eu non teño unha, un bagase de filosofía, eh? simplemente pois, pola biografía que teño, vivo rodeada de seres que son que teñen que ver ca filosofía. Non? Eh, entón, pois, sí que é certo que leo, de alguna maneira, leo os filósofos pero non sou filósofa en absoluto eh? eso quisera dixalo claro entendo moi ben o que estás preguntando e é un dos puntos é un dos puntos que, de alguna maneira, eu trato con, cando falo da, de que non concibo o poema como un inmortal Badiou si sí o concibe como un inmortal e toda esa línea está eh, ben de Heidegger o sea, eh, por outro lado Badiou sabes que é matemático e aí está a inmortalidade da matemática. Que pasa? Pasa que eu creo que a poesía é algo moito máis humilde que todo eso. Eu penso que o poema é unha escritura que non ten esa ambición que ten, bueno, que ten de alguna maneira a filosofía. A filosofía é, xa non sei os en día, porque tamén é certo que hai filósofos que non son tan ambiciosos, pero esa, esa, esa ambición que ten un pouco a filosofía de, de entender o mundo, eu creo que a poesía non se preocupa desas cousas. Eu non creo... Vamos a ver, ti falas de Pessoa, bueno, te referiches, pois, a, claro, a Pessoa, eu falaría tamén de Tralk, son sete os filósofos da edade dos filósofos, non? da, os poetas da edade da, da, gran edade da poesía de que nombrava Diu non? A min gustame especialmente Tralk, é un poeta que me gusta, que me gusta moito, Tralk. Claro, e ti falaches, pois, eso de, de Pessoa, do heterónimo, e falaches de Machado. E, efectivamente, leva razón. Pero escriben poesía, non escriben filosofía. Filosofía é outra cousa, filosofía é Hegel. E se tú pos un lado a, a un texto de Badiou, un texto de Heidegger, ou un texto de Hegel, e pos ao lado pois, un poema de, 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 de Machado ou de Pessoa, Pois é que non son a mesma cousa, porque a, o pensamento Dun, dun poema de Machado ou o pensamento dos poemas eh, que citaches de Pessoa, están atravesados e me remito á conferencia que acabo de, de decir, por ese tipo de... eso que eu chamei esa mente aorística e de alguna maneira a filosofía non concibe esa mente aorística, un a obra de, dos grandes filósofos non está atravesada por esas intensidades sonoras, nin por esas intensidades oníricas, nin... Bueno, se eh, claro, si falamos de Hegel, ao mellor casi estou de acordo contigo, que parte, parte da obra de Hegel está atravesada por estas cuestións, pero, en todo caso, a él non lle gustaría que lle dixéramos eso. Aí, claro que hai diálogo, pero eu quero manter o, o poema de un lado e a filosofía de outro, porque que a filosofía sempre quere coller o poema para ela. E eu non o veo. Por eso falo da mortalidade do poema e por eso digo que o poema é un, é un ser mortal. E rer un natura é un poema, non é filosofía. Vamos a ver, sempre me preguntan, ti o dan por feito os periodistas, se escribes poemas feministas. Pois non, señor, eu non escribo poemas feministas. É dicir, se eu quero escribir sobre feminismo, escribo un ensayo, ou fago manifestos, ou boas manifestacións, e eu teño unha militancia feminista, pero os meus poemas non son feministas. É dicir, un poema é un poema, nin é poema filosófico, nin é poema feminista, nin é poema nacionalista, nin é poema nada. É un poema. E ten un metro, ten unha É un ser que ten unhas, unhas condicións. Eu entendo que os filósofos que irá de ser poetas. o entendo. O entendo. A poesía é moi linda. É un pouco que o que nos decían a xente que estudiamos xeografía e historia nos decían, ai, que bonita esa carreira si sí, claro, vale para todo, chegas ao museo sabes, enseguida manesarte e podemos ser peluqueros sabendo historia, bueno, podemos saber un montón de cosas a poesía é moi atractiva é tan atractiva como pouco leída e é tan atractiva como ninguén te fai puñetero caso non a poesía, pero queda estupenda porque é a arte máis excelsa, pois non pero A mí non me importa, quero dicir, cando eu, biches que falei que te levei contra Aristóteles, non? pero eu non quero matar a Aristóteles, nin matar a Badriú, nin, nin, matar a Heidegger, pero bueno, pues, señores, se si queren ser poetas, poñanse a facer poesía, escriban, porque a mí un pouco, por eso dicen que é o poema que lle dá a, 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 o nome de poeta ou poeta, non é o revés, Claro que hai pensamento en Juan de Mairena, claro que sí, faltaría máis. E, bueno, sobre Celán e Heidegger, que queres que che conte? Celán se tirou o Sena e Heidegger morreu de morte natural estupendamente na súa cabaña de Baviera, que é un sitio estupendo. Son cousas diferentes, pois só cando falei un pouco da da de, en ese relato que fixen ao principio, pois son destinos diferentes, incluso se o ves así son destinos diferentes, o destino do poeta e o destino do filósofo. Din que Sócrates cantou, non? Tomando a cicuta. Estou segura que ningún poeta se lle ocurre cantar. A Lorca non cantou cando recibiu os tiros que o mataron. Estou segura. Son destinos diferentes e non é mellor unha cousa que outra, pero eu vou un pouco cansa de que, de que a filosofía xogue co destino dos poetas. Lorca non cantou, Sócrates si sí. É un pouquiño, pero non hai... Eu te teño un enorme cariño aos filósofos, eh? eu non quero matar a Aristóteles nin, nin a ninguén. E me parece estupendo que Sócrates morra cantando. Esto un pouco, de... defendo un pouco o meu, non? <laughs> algo tan vulgar como eso. Sí. Podo? Podo falar? Sí. Ah, sí. Non, eh, Xus, bueno, moitísimas grazas pola, pola túa conferencia. Eh, inda que non dixetxe que, bueno, anunciatxe que sería para outra falar sobre os versos finais, non? Eh, dun poema. Eh, sí que te quería preguntar un poquinho por esa cuestión, eh, porque, bueno, é unha cuestión que a mí me interesa especialmente. Eh, ben, eh, simplemente que nos introducises un pouco, se queres, eh, como enfocarías ese tema, se, é que ten que ver, se é que se relaciona co, co que Agamben explica no final do poema, eh, entendendo ese verso final como, a, como un abismo, na medida en que non hai continuidade, non, non hai encabalgamento. Bueno, xa caloso esa, Sim. esa pregunta. Sí, vai por aí e, como sempre, dándolle volta a eso. Eh, efectivamente, eu a noción de do verso final a collín da Gamben e de do Cabalgamento non? Eh, o que pasa que, sabes o que, me, o que me pasou a min, é que, cando estaba facendo este relatorio, esqueceras xa o razonamento da Gamben, eh, esquecera completamente o razonamento da Gamben e xa iba a conferencia tan cargada tan cargada que dixen, Dios, non podo volver a ler a Gamben o sea, outra vez non podo volver a ler a Gamben para isto é o abismo e un pouco é algo que me preguntaron os dous jornalistas que me entrevistaron non e eu sigo sin lembrar o que dice a Gamben eh? e, sei que é o encabalgamento sei que é a cuestión das estinas sei que é que a Sistina, que maravilla, non? É que un metro, é que, claro, que, que a poesía, poesía é ese metro, é eh? o metro da Sistina, é, eh? paz, Eu o que penso é o seguinte, o poema non ten fin, o poema non acaba nunca, o poema acaba sempre en catástrofe e en abismo. É sempre un abismo, porque realmente o poema non pode decir o que está dicendo e sempre está forzando de alguna maneira ese, ese decir e sempre está dicindo e ademais é unha, unha paixón que non pode que é irresistible para o poema. E un pouco pois a, aos xornalistas eu lles lhe, comentaba que un poema é como un campo que se que se ara, que se rotura, non? Na noción de que o arado versa, non? Dá a volta, dá a volta e dá a volta. Entón, pois ese é un campo, de un campo que se ara e se ara, se ara, despois dun suco ben outro, despois dunha collenta ven a outra. Un ten a pulsión de escribir e escribe e escribe e nunca chega ao final e sempre cae, sempre cae nese abismo que o indecible, sabe que non pode seguir e continua e un pouco un pouco esa catástrofe, non? Esa idea de catástrofe. Pero eu considero que esa catástrofe e esa sede, esa fame que ten o poema de decir o indecible é unha presenza da dos dos humanos na terra, non? Que para mí é como unha especie de gloria, non? De... Sí, de gloria, sería... As veces eh, falar en católico é algo que nos costa, pero o certo é que, que estamos atravesados, a Gamben está atravesadísimo non? Por, por todo o cristianismo. E a gloria, non? O poder e a gloria e a gloria do poema. Claro que hai unha gloria no poema, é a gloria de fracasar. Pensade en Kafka, continuamente fracasando, non? Dese caer, esa, esa, esa continua caída, a caída do poema nese verso final que non resolve nada, que é imposible, que, que non se pode seguir e se sigue no poema seguinte e, e que nunca acaba, porque non é posible encabalgarlo porque, a ver, isto é unha cuestión técnica, sabedes, o encabalgamento dos poemas, non? Claro, pero un verso final non pode encabalgarse, non, non ten a donde acollerse, entón, se soen. Con que se encabalga o verso final? Como sigo, Casistina? Como sigo, Cometro? Non se pode. Esa é a imposibilidade. E é a catástrofe. Pero é unha forma de estar no mundo. bueno, algo así. Teño que volver a ler a Gamben. Tienen que repasar moitísimos textos para facer isto. Pero bueno. Hola, Chus. Hola. Eh, moitas gracias pola charla. A parte de insectos, encantoume. E da libeliñas. E... Eh, non sei se unha pregunta a, quería saber que te parece, porque lembrome de cando falabas das dúas columnas materna-materna, lembrome de falar con Olvido García Valdés e ele dicía que para ele os poemas eran, facían casi o papel dos osetos transicionais. Uh -huh -huh. De esa de, de, o nacemento e tamén ese proceso de culturación por parte desa de esa fala eh, da nai. Sí, eh, sei, sei, do que estás falando e sei do que dis de olvido, pero isto que eu falei é un pouco diferente, porque estaba falando da nai todo o tempo, non, de, non dos oxetos de Vinicot, non dos transaccionales, non? Non. Os oxetos transaccionales funcionan de outra maneira. Eu non considero que o poema sea un, sea un libro de poemas, sea un, un, un consunto de oxetos transaccionales que van de un lado para outro. Non considero que o poema é o corpo que está no medio. Entón, non é un oxeto transicional, senón que, pois, falando da libeliña ou falando dunha bolboreta, o corpo é o que move as alas, é o que cruza o materno. Entón, non, eu non diría que un poema é un oxeto transacional. Non, non o diría así. Claro, pensaba un pouco como o, o poema como a, cesura entre eses dous elementos e que era di que se hmm que sei vai que... cumprindo esa función, pero bueno. Sí. Sei o que di olvido e, bueno, sei, sei o que di olvido porque ademais o discutín con ela. Eh, non, creo que non. Creo que non, non... Para min un, oseto, un poema nunca é un oxeto transicional. Non. É algo máis importante que un obxeto transicional. ti o ves como un objeto transicional o poema? <risa> <risa> Espera, que non te escoito. Que isto xa o temos falado. Para... Eu tamén penso o poema como unha cousa máis animal e máis viva e que e que deambula polos límites do... Da... Eh... do cando dicías que o, ser humano é un ser técnico e o poema é un, unha... depende dunha cuestión técnica, é algo que abre fendas en ese mundo que se desprega a partir de nós, que non somos, somos un animal, pero un animal que, que ten proxeccións. Como disto falaba moito... Bueno, non me lembro un filósofo francés que morreu aí, o ano pasado, un par de anos. E, e dentro de esos bordos que se expanden hai unha escuridade que o poema trata de rabuñar. Sí, o indecible. Hmm. Pero creo que estamos de acordo. Sí, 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 sí. totalmente. Eu, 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 le veía contraria a Olvido ese ah, día. Ah, vale. Pero, pero tampouco vale. me vale. atrevín a levar ya moito. Eh? Bueno, no, e ademais é que non se, tra se trata de dialogar, non se trata de, de un combate, ni, ni nada por estilo. Non, bueno, Olvido eh, ten outra cabeza outra, maneira de concebir as cousas, de concebir o poema, non? A mí me interesa moito a noción de animalidade, pero me olvido non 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 considera que os seres humanos seamos animales. Eu sí. Creo que ti tamén. E só animales, claro. E só animales, eh? Porque, claro, si, sí, por suposto que eu creo que ninguén se atreve a decir que non somos animales, non? Pero, bueno, son animales, non outra cousa. Porque, claro, un, un se pregunta se si, si, si somos outra cousa que animales, que somos? Non? E aí si sí que quizás entremos en cuestións moi fondas, non? Por, aí hai unha persona que sí. aquí, aquí. Ali. Bueno, igual meto un pouco a zoca, pero tiña que facer esta pregunta. E dentro deste esquema que teño na cabeza, por que Falar de fala máis expresión como historicidade, pluralidade, mortalidade e de linguaxe como unidade a historicidade. E, e iso, por que? Porque para min, linguaxe é algo que se pode xun, consugar e ver materializado en plural, Sim. non é histórico, e non é necesariamente entendo que dixeches que eh a f... a fala é anai histórica, entón a linguaxe é anai que biolóxica. Biolóxica, por decirlo rápido. Hmm. Vale, non teño máis preguntas. Claro, é que vamos a ver, é o que trato, o que vamos a ver, linguaxe é unha unha palabra que evidentemente se pode utilizar como a tía está utilizando, de feito, igual que poesía e poema, verdad? Decimos poesía e poema, pero eu extindo esas palabras, extindo, extindo eses campos para eh, decir que o poema non é só unha cuestión de tipo histórico, sino que eu cocibo o poema indo dun lado para outro, é decir, cando falo de linguaxe, non estou falando de linguaxes Non? Evidentemente, tu podes decir linguases, eh, pois, o linguase pictórico, o linguase poético, o linguase científico, plural. Non. Non quero facer eso, inda que sei que sou así, pero dentro da coordenada do que eu escribín o poño en singular e non desa maneira para decir, para contrapoñer e para decir algo que non poda ser capturado. Eh? Que esa, esa cousa irreductible que temos, esa cousa que ainda nas condicións de escravitude máis profundas nadie nos pode arrebatar. Non sei se entendes o que quero dicir. Esa cousa salvase, absolutamente salvase. Esa cousa de que nun momento determinado podemos saltar de ayugular a alguén. Entendes o que quero dicir? Espera, pon... O que quer dicir é que a voz que é a técnica que está entre a na ideolóxica e a na histórica é o que sempre permanece en nós, sí. non en tanto encanto contido do poema senón que sempre poderemos nunha circunstancia concreta nun momento concreto ter voz exactamente vale Vale. Eh, eh, por eso es os dos campos o sea, quero decir, entendo moi ben o que dís e é moi pertinente eh, o que ocurre é que, claro, eu falei de todo isto ti non o tes escrito. E entón, claro, é complicado. Non digo que non tes escrito o que eu dixen. Non, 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 non que ti non tomar as notas. Quero, non. quero decir que tes que verlo no contexto. Eu establezco linguase, voz e fala, ou idioma, que é o mesmo, e fracturo as tres cousas para poder decir o que quero decir. É unha convención que, de alguna maneira, para, para min é pertinente facelo inda que xa sei que estou cortando evidentemente, como todo como todo que se pensa se si non establezco as coordenadas non podo decir que o poema é un animal e que está vivo e que, polo tanto, está suxeito ao parto, ao amor e á morte teño que decir, pois, que cousas, pois, como dirían os filólogos eh, que o poema é, pois, un conxunto de de metáforas, de de, de bueno, eso, eu intentei eh, está claro pero claro que linguase en plural fala eh, e a historia, claro pues, eh, me fai falta algo que non sei histórico me fai falta decir que o poema ten que ver con unha montaña e que é inamovible e que non é, por eso non é interactivo a mi fastidia me moito dos poemas interactivos eh, boa tarde. Eh, grazas pola túa exposición, Chus. Quería a ver falar de outro xardín. Eh, vamos a ver. Falan todo seguindo o teu esquema, ¿no? Eh, o poema como construcción eh, que dicías que non quería ser xulgada. No, no, non exactamente que non, no. que, que, non pode ser xulgada. Que non pode, bueno, pois aínda máis, entón. Sí, máis, vale. por eso si sí, máis, máis. Entón, quería falar, eh, quero dicir, eh, como voz articulada por escrito, unha vez publicado, eh, pasa, ao, pasa ao circuito homologado da mercancía, por así decir. Uh -huh. Uh -huh. Entón, gostaríame eh, saber como encaras ti o problema da crítica. Non, non, caro. <coughs> non, non, caro, vamos a ver. Eh, bueno, claro, Dios mío, é que para me facer falar de cousas que non quero falar. Eh, cando digo que o poema non pode ser xulgado e que o poema se escribe do lado da xustiza, non estou dicindo que non se pode emitir un suizo crítico sobre el. Dicen, pasa que non me extraña que non te acordes, que evidentemente acepto é que o poema el mismo construye moitísimas cousas ao seu redor. Eh? Por exemplo, todo o que estamos falando aquí está ao redor da, da poesía, bueno, dos poemas falando, e o poema afecta todo eso. Cando digo que non pode ser sudgado, o que quero decir é que as palabras do poema, tal e como expusen que era o poema, bebendo dos dous lados e con ese punto irreductible que non pode ser capturado de ninguna maneira pola historia, por calquer relato histórico, por calquer mito histórico, pois é que ten, o poema ten ese punto irreductible me refiro a un suízo, a un suízo ao suizo de Deus por exemplo me estaba referindo a suicios deste tipo non a suicios da crítica me refiro a un suízo o sea que son palabras que están máis alá que son da mesma maneira que non pode xgar un océano Entendes o que quero decir en ese sentido en ese sentido o que tides da crítica pues, é algo que non ten que ver con este lado a histórico do poema, sino que ten que ver con lado histórico e co tempo presente que nos toca vivir e que actualidade. Non? Eu sempre digo que insisto en que a poesía está en contradición que a actualidade, que a poesía nunca é actual, a poesía, en todo caso, é contemporánea. A crítica, pois, bueno, a crítica compónse de moitísimas eh, capas hai críticos, hai teóricos, hai críticos como Steiner, do que falou o, o compañeiro antes, e hai críticos pois, pues, como o vecino que vive na casa de, do teu piso de abaixo. Entón, claro, a crítica non é, non é un bloque. A crítica pois, pues, depende, quen, depende con quen des hai críticos que non entenden absoluto. o sea, non é que non entendan o poema é que están incapacitados para entender o que é un poema e son críticos entón, bueno, eh, depende depende. Eu normalmente agradezco moito, se si te refires a min personalmente, pois eu, agradezco calquera atención que reciban os meus poemas, e agradezo sempre porque, bueno, pois polo menos é alguén que se achegou ao poema e eu normalmente agradezo. Pero así, en liña serais, pois claro, eu non podo poñer na, misma, na, misma, na bandesa, pois é un señor como Steiner, eh? ou a, pois eso, pois ao veciño da casa de, do teu piso de abaixo que lé un poema un día e te dá unha lección de poesía cando entras no excesor. Non sei se me... Pero son cousas diferentes. Eu falo dun suizo... A loucura non, non está suxeita a suecio. E estou falando da híbris en este momento, non da loucura como unha enfermedade mental, eh? senón A inspiración non está sometida a suizo e é en gran medida a poesía é un don, algo que non podes someter a suizo. Non estou falando da miña poesía en ningún momento. Eh? A gran poesía é un don, é algo que nos acompaña, é algo que... Como, vas a... Como xuzgas un poema de Celan desde ese punto de vista? Como xuzgas... Como xuzgas a... a... a eu que sei, pois eso, de, o dixo antes Anxo, eu acabo de chegar de México. Ali entras no Museo de Antropoloxía e estás en frente de, de, de unha serpe ou no altar maior estás vendo aquela serpe, que coño de suicio vas facer sobre aquela serpe? Entendes o que quero decir? Eh? Hai algo irreductible. Nos grandes poemas hai algo irreductible. Hai algo que non... Que non é posible. Como xudgas a mesa de Sigami? Non, non, me refiro a ese tipo de suízo non a que un crítico poda poñerse a decir isto pues é así, isto é así es... non, son cousas diferentes e sobre a crítica, pois pues eso así, con quen des porque hai unha certa crítica, como dicen con eses poemas que son difíciles, que bueno ah, isto é es experimental pois pues moi ben experimento usted bueno, algo así En todo caso, os profesores de literatura agradecemos moitísimo a túa creación. Pudamos ou non criticala, agradecémolo moitísimo. Non sei se nos... A idea de, do recitado é posible, non é posible? Pois non sei que canto tempo levamos aquí, Anxo. Es que... Bueno, eu creo que a xente agradecería uns minutos eh, escoitar a tua voz con algún dos teus poemas. Pois, bueno, vou non intentar, pero pouca cousa, porque é que, de verdad, que despois de, do diálogo e despois de falar, é, é, son dúas cousas moi diferentes. Pero, bueno, vamos facer algo. Algo, a ver se si podemos facer algo. Bueno, si toso, se escoita unha barbaridade con isto. Bueno, pois pues vou vou tratar de ler dous dous textos. Uh -huh. A ver se os encontro. Son dous textos de bueno, dun libro que que rematé hai pouco. E que non sei se sairá este ano ou ou para o ano seguinte porque só depende da da, da editora, A ver, cinco. E, bueno, é un texto que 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 leí varias veces, e, e que tenga algo que ver co que estuvemos falando, e que se titula Autorretrato ou Encontro co Sexto e así que Arcaica. É un texto que que, bueno, que, que trata de moitas cousas, como son como a maioría dos meus poemas, pero, en todo caso, pois hai un momento biográfico meu que foi moi importante para min, eh, que ten que ver con este texto. Hai moitos anos, cando eu era moito máis nova, pois en un viase a Grecia, eh, quisen visitar en Misolongui a tumba de Byron, ali onde os gregos teñen o cardio, o corazón de Lord Byron. O cadáver enviaron para a Gran Bretaña, pero o cardio quedáronse os gregos con ele e está enterrado en Misolongi, que é o lugar onde se celebrou a batalla, a última batalla pola independencia de Grecia, en a que faleceu Lord Byron. Non? Eu quixen ir ali e con tan boa for fortuna ou mala sorte, eu creo que foi fortuna, que moi preto do, de chegar a Misolongui tiven un accidente de tráfico entón foi algo moi aparatoso eh, estou falando de hai máis de 30 anos mm, eh, e un, un, fractureime unha vértebra non había um, ambulancias para levarme ao hospital entón estuve tendida na, na, na estrada bastante tempo non? Bueno, máis dunha hora e eh, eh, pasaba de todo <laughs> mentre eu estaba ali había autobuses de turistas que baixaban e se interesaban polo meu estado Eh, bueno, finalmente chegaron dúas, sabedes, esas camionetas Chevrolet que teñen unha parte de atrás eh, o aire libre, dos, dúas persoas que transportaban fruta, dos transportistas de fruta, e esas dúas persoas eh, valeiraron a camioneta de sandías, de melóns e de todas as froitas e me subiron a esa camioneta. Mentras todo todo isto pasaba, unha muller, eh, como eran as mulleres eh, da miña nenez na aldea que se quedaban viudas, ancianas, eh, e durante toda a súa vida vestían de negro, non? Pois unha muller deste tipo estuvo ao meu lado durante todo, máis dunha hora. E ela eh, eu estaba tirada na, no asfalto, ela estaba de pé como unha columna dórica, realmente E isto que conto é real, non, non é ningún invento. Estaba comigo ali, e estaba falando todo o tempo, me estaba falando. Eu me falaba en grego, evidentemente, eu non entendía nada do que ela decía. E, mentras falaba, movíase. Era como se estuvera recitando unha longa eh, letanía, non? Eu penso que, que esta muller, eh, de alguna maneira, o que fixo foi acompañarme nese, nese, mentre os turistas baixaban, subían dos autobuses, pasaba xente, se interesaba. Ela estaba ali impertérrita, falando no seu grego, e non sei hasta que punto, que se cadra rezaba, non, non sei que facía. Finalmente chegaron os do Chevrolet, eh, levantaronme, elevaronme ao hospital con tan boa sorte de que non tuveron que levarme a patrás nin operarme porque a fractura era pequena e pudo, bueno, estuve en 40 días nun hospital en Misolongi, unha das grandes aventuras da miña vida e cando pude erguerme, cando pude camiñar desde bueno, era un hospital alucinante porque a xente a hora de xantar levaba comida aos enfermos. Eu era a única persona que lle daban de xantar porque a embaixada de España se fixo cargo de min, increíble. Chamaron por teléfono e me, a min me daban de, de xantar a comida feita, non sei onde, pero me traían todos os días comida. Pero bueno, a hora de xantar naquele hospital era unha festa. Era unha festa e olía, olía a musaca, olía, bueno, era algo increíble. E cando pude encamiñar a terraza do hospital, daba cara ao lugar onde está o cardio de, de, de Lorbaíro, non? Bueno, esta aventura é así. O poema faise cargo desto e de outras moitas cousas, pero, bueno, tamén se fai cargo desto, non? Como vos decía, titúlase Autorretrato o Encontro co xesto e así que arcaica. Se me miras no espello, verás os álamos. Cara nacente, un parque e na súa cima estruturas urbanas cara ao por do sol as augas corren ceibas e as árbores agrúpanse en carballeiras ou son bóvedas para o río as leiras recollen as augas e reflicten os ceos da invernía o fondo, os polígonos se me miras de perfil no espello verás que o acordar oriéntase cara ao sur e a roupa da cama tende irresistiblemente cara ao norte. Durero pintou seis veces a almofada na que dormía, se cadra para descifrar o ritmo das imases que só se ven cos ollos moi pechos. Se miras o espello, verás un autobús e baixando, turistas que se interesan polo que ven verás unha fia moi erguida reza e acompaña o seu rezo con desprazamentos que son en si sí mesmos un rito non reza porque crea que o meu hálito vai abandonar dun inter para outro meu corpo reza porque sabe que as palabras da oración acougan a dor móvese porque sabe que os sextos e a danza son máis antigos que as palabras. Non, non foi a morte o que vin, a quen vin foi o tempo. Vin de o pé e as pernas, vestía un Peter Pan e fusía, naturalmente. Vin de o rodo da capa, unha capa curta, iso é o que vin. Seu espírito vese centro, recolleríase aí o estalido dos cincuenta mil búfalos degolados. Non o ten. Espándese por todos e por cada un dos poros da sí que, que cega, que arcaica anterior o xesto, anterior a secuencia de pernas, Peter Pan e capa curta. Ou non. Os meus soños orientanse caro sur porque o durmo sobre o costado dereito para non cargar o corazón. Corazón sagrado e ardente, hai corazón. E... Moi, moi agradecidas, sodes moi, moi amables. E vou ler o segundo poema, que é un poema deses que claramente non parece un poema. É un poema que se titula Stalker. É un poema que no que eu tratei de trenzar tres terras, dúas imaginarias e unha real, eh, bueno, o imaginario tamén é real, unha pois, que pertence a Galiza, eh, Tentei de tresxas son tres terras que sufriron un dano moi grande. O xa casi diríamos que toda Galicia é unha zona de que está padecendo e que padece desde fai eu creo que dous séculos un dano que se diría hoxe en día prácticamente irremediable. E... Pero pero me güelese pois a terra da miña estirpe materna, que é a Limia Entón, pois, de alguna maneira, hai unha, esa terra eh, que sufriu a desecación da lagoa de Antela eh, e, a partir dai, con a desecación da, la, da lagoa, pois, claro, foronse tamén todas as falas eh, que tiñan que ver ca, co que é o hábitat, co que era forma de vida que se desenvolvía na, ao redor da lagoa de Antela, non? Eso por un lado, Por outro lado, o nome Stalker, sin dúda, pois vos dades conta xa que remite a película que no estado español se titulou así, a película de, Tar de Tarkovsky, o Stalker, non? E no Stalker, se recordades, na película de Tarkovsky, hai unha terra que se chama a zona, non? E esa zona, pois é un un lugar onde despois dunha catástrofe ecolóxica sin precedentes, pois esa zona quedou de alguna maneira, eh, activa como unha terra eh, virxen, como, unha, como que eh, o que estaríamos habituados a ver unha paisaxe, digamos, idílica eh, na terra, non? E entón, pois, pues, o estal que a aquela persona que leva as persoas que deciden visitar a zona contra, en contra das órdenes do estado totalitario no que viven, pues, arriscanse a vivir, a, a, entrar na zona e está stalker, é, o stalker, o cazador, é a persona que leva a esas personas a, a zona, a coñecer como era o planeta Terra antes da época na que están vivindo. E a Tarkovsky eh, contesta eh, a esta película eh, Von Trier, que, bueno, ten en todo caso a delicadeza de lesir sempre vos mestres, non? e un dos seus mestres Tarkovsky e el filma unha película que dialoga co, co, co Stalker de Tarkovsky entón, bueno, mediante un abecedario que é un abecedario completamente por libre eu vou trenzando este, este poema que xo anterior non se parecía moito a un poema, pero bueno creo que guardaba a fórmula de un poema, este pois, non se parece moito, moito a un poema. Vou facer unha cousa con o micrófono para ver se si funciona isto. Sí. Vale. Stalker. Antracita. Veladona. Purpúrea. carbúnclo. Digitalis. Estraloque. Deisa que se acheguen. Gorsha. Pentalosía Timúrida. Gerat. Itifálico. Pedra Alta. Limia. Lasco. K. L. M. Arco de medio punto, que a beira paseantes sorprendidos por chubias imprevistas. Nenúfar. Nenúfar é a palabra que usamos para indicar a flor que recibe ese nome. Calquera turista interesada pode visitar na Orangerie as ninfeas de Monet. O edificio da Orangerie está preto do jet de pomme o jet de pomme é un frontón e indica, entre outras cousas que os territorios de Nafarroa Berea, Lapurdi e Cidoreoa pertencen ao estado francés calquera turista ou emigrante limiao en París poñamos na década dos 40 dos séculos pasado podería traducir o título desta pintura por as auganas de Monet. Augana é a palabra que os limiás usaban, secadra, indofán, para sinalar un nenúfar cando na antela florecía. Nos, nacidas no ano da desecación, nunca as vimos. Moito nos prestaría escoitar alguén vivo ou defunto pronunciar augana e deseito simultáneo ver cos ollos da lembranza o referente flotando nas augas. Letra que a pegureiros das chuvias de abril e das tronadas de maio. Segundo apelido do meu pai. Primeiro apelido do meu pai. Emiratos, ainda estás viva? a constelación do Stalker. As casas son dúas, rodeadas por un bosque, en elas cúmprense os deseos recónditos. Nuna delas, o heróe esgana unha muller posuída. De regreso, cruzase coa constelación do anticristo e dá en considerar que a raposa, oz corvo e a cerva, tamén poden ser redimidos. O stalker sae dos límites da fraga ou natureza primisenia. Os corpos das mulleres queimadas ao longo do tempo van cara a montaña. Benaventuradas. Starker Tarkovsky U V de Victoria arado W punta de frecha arado incógnita camiño que se difurca zona ben Eh, moi agradecidas, moi agradecidos dende Aula Castelao pola túa participación, por partillar con nós non só o teu pensamento, o teu relatorio, senón tamén estes poemas que ainda non están publicados, e polo tanto, pois, ainda teñen máis, máis valor, quizás, se cabe. E eh, recordarles a todas e todos que esta noite, a partir das oito, temos o relatorio de Vítor Vaqueiro, titulado Contemporaneidade, Fotografía e Coñecimento. Moitas grazas.